Benvidas e benvidos. Este 2023, a celebración do Día Internacional da Danza coincide en proximidade co centenario dunha figura fundamental na conservación e na difusión do folclore tradicional galego, José Manuel Rei de Viana. Coreógrafo fundador a mediados do século pasado do ballet galego que levou o seu nome e que traballou durante décadas a prol da exaltación da danza de carácter popular e a dignificación dos bailes galegos. A Deputación de Pontevedra e o Concello de Vigo, en colaboración co Ballet Folclórico Galego e a Escola de Danza Maite Quiñones, rendenlle homenaxe esta tarde aquí, en Vigo. Mañá tamén o farán ás 12 horas no Pazo Provincial en Pontevedra. E fano do mellor xeito posible, lucindo o fantástico colorido dos traxes galegos, coa beleza do movimento da danza clásica e contemporánea, neste recente novo espazo da Porta do Sol. Un escenario no corazón desta cidade á altura da ocasión, na que, como non podía ser doutro xeito, o ballet galego, con toda a súa esencia, marcará o ritmo e a emoción a seguir. Para darlles a benvida, ten a palabra a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Boa tarde a todas e a todos. Queríamos darvos a benvida á celebración do Día Internacional da Danza. Eu quería darlle moitas gracias ao Ballet Folclórico Galego e á Escola de Danza Ballet Maite Quiñones, que hoxe van a danzar, van a bailar para nós. Decía esta voz que escoitábamos que este ano queremos dedicarlle o Día Internacional da Danza a Rei de Viana, que certamente foi quen de que o baile tradicional se convertira nunha grande sinal de identidade, investigando, recuperando moitas danzas, levándoas por todo o mundo e facendo que as nosas danzas, que a nosa cultura se fixera internacional. Quero tamén decir que non hai mellor sitio no mundo para celebrar o Día da Danza que a Porta desta increíble Porta do Sol do Concello de Vigo. E nada, desexarvos que desfrutedes moitísimo, que bailedes sempre, que amedes a cultura e que esta hora de danzas pois sexan un momento para ser felices. Moitas grazas e vos deixo co noso alcalde, co alcalde de Vigo, con Abel Caballero. É un placer dende aquí miraros a todas e a todos. Mirar a ocupación por a xente que nos gusta a música, que nos gusta a danza, amantes da cultura, ocupando a praza da Porta do Sol. A de verdad. A de verdad. Unha Porta do Sol que fai non moito tempo era un cruce de carreteras. Algúns que vamos cumprindo anos nos lembrábamos cando isto onde estamos era unha carretera que viña dende Policarpo Sanz, unha segunda que viña pola Rúa Príncipe. Aquí no medio había un guardia urbano subido a un atril para ir regulando o tráfico e a traveso de a Porta do Sol e el Duallen seguía as partes máis altas da cidade. Hoxe é un lugar para disfrutalo, para vivilo e para facer algo tan importante como o que hoxe está a suceder, para celebrar o Día Internacional da Danza. E celebrar o Día Internacional da Danza é retomar unha parte tan importante da cultura da humanidade. Porque a danza se constituíu dende os principios da civilización en unha forma de trazar sentimentos, de crear figuras, de facer acomodo cultural de tantas e tantas culturas que foron cruzándose nas partes desenvolvidas culturalmente do planeta. E hoxe facemos aquí este día.
E quero felicitar a Carmela. Carmela é presidenta de Diputación, pero sobre todo é primeira teniente alcalde de Vigo. Quero felicitala como presidenta de Diputación e como primeira teniente alcalde de Vigo por esta celebración, por esta idea, por esta reinauguración que estamos a facer de forma permanente da Praza da Porta do Sol, e esta vez en danza. E en danza de grupos que significan con a súa música, con o seu movimento, con a súa arte, significan a recuperación da tradición da música galega, da música tradicional, da nosa forma de bailar, unha parte que integra unha parte vital da nosa cultura. E o enraizamento dos povos na propia cultura é o que garantiza a lealtade do presente e o lanzamento hacia o futuro. Un pobo que se quere, unha cidade que se quere, é unha cidade que pon, sobre todo, o énfasis na súa cultura, na súa tradición cultural, na súa propia forma de enfocar a súa historia. E unha parte moi importante da historia ten que ver con o folclore, con a danza, con a música en toda Galicia. E hoxe aquí o vamos a revivir. Vamos a rendir homenaxe a xentes que tanto fixeron pola recuperación, pero que tanto fixeron tamén por actualización de aquelas bellas tradicións. Os que temos anos, os que vamos cumplindo anos, lembrámonos ben de tantos lugares aquí, no entorno de Vigo, en toda a zona do Condado, en toda a zona de Cangas de Moaña, na zona do Baixo Miño, de como eran as festas. Como en un territorio e un país pobre, na segunda mitade do século pasado, as festas era case que unha gaita, un bombo e un tambor e algunhas parexas bailando música de Galicia. Mesmo a responsable de prensa que hoxe está viaxando comigo é unha mostra de esta forma de entendelo, porque dende nena fixo danza tradicional de Galicia, pero que agora é recuperación de cultura e orgullo de cultura, orgullo de ciudad. Antes era a forma de trazar as festas, de trazar as onomásticas, de crear a felicidade, de celebrar os días que tiñábamos festivos, e agora o recuperamos de forma distinta. O recuperamos desde o orgullo de unha gran cidade e dun gran país, o noso propio orgullo. E ese orgullo se traza aquí, en este lugar. Por eso Carmela é tan brillante idea de retomar o Día Internacional da Danza dende aquí e rendirlle tributo a aquelas persoas míticas, Rei de Viana, que tanto fixeron en toda Galicia por a propia tradición e por as novas formas. Eu veño ahora de estar en Bembrive e veño de estar con Marcos, que retomou Charamuscas e que todavía nos fala dos grandes gaiteiros de Galicia que lle enseñaron a él a tocar gaita. Fala de Moxenas, que era o seu maestro e do que aprendeu tanto, pero de tantos outros. E agora temos os gaiteiros da modernidade que recuperan a tradición e fan fusión, e fan formas distintas, e evolucionan e fan danza. Porque tan pronto unha gaita empeza a sonar, inmediatamente empezamos a bailar. E o baile, dos que o fan ben, é o ballet tradicional de Galicia, pero o baile dos que non bailamos está na nosa cabeza, no noso espírito. Sentir que a música nos inunda e que a danza, aínda sin movernos, forma parte do momento e forma parte do que trazamos hacia o futuro. Por iso é tan notable estar aquí hoxe, tan importante e tan extraordinario recuperar a Porta do Sol. Pero mesmo alá arriba está o sireno. Aí está o sireno. Antropomorfia, leiro, escultura. E sabedes que está pensando o sireno? Está pensando xa tardabades en facer esta celebración na Porta do Sol. Por iso, parabéns aos músicos, parabéns aos que van a danzar. Carmela, parabéns á Diputación, porque esta é unha brillante idea. E viva o Día Internacional da Danza. ¡Viva Vigo!
Para crear en Galicia unha compañía coreográfica a maneira das grandes compañías de danza do mundo, Rei de Viana percorreu a nosa terra coa teima de recuperar as características autóctonas das danzas, lendas e tradicións nas que se reflectía o carácter do pobo galego. Ao mesmo tempo, realizou unha profunda investigación da indumentaria e do vestiario das distintas zonas de Galicia a través da historia. Todo este material recrearíao despois nas súas propias coreografías, un legado cunha pegada xa de vanguarda, como home adiantado ao seu tempo, que sobreviviu grazas tamén ao traballo da súa dona e máxima colaboradora, Vitoria Canedo, quen continuou dirixindo o proxecto a súa morte. Un dos seus bailaríns titulares, Eduardo Alves da Costa, que percorreu medio mundo co ballet Rei de Viana e ligado toda a súa vida á danza tradicional galega, dirixe dende o 2007 o Ballet Folclórico Galego, compañía composta por alumnado de distintas agrupacións que el mesmo dirixe: Escola de Danza Vila de Baiona, Agrupación Folclórica Cear Castromao de Mondariz, Agrupación Folclórica Aique Roelo de Cuntis. Todas elas nacen do compromiso de conservar, difundir e mostrar o folclore de Galicia. E con ese obxectivo, e coa humildade e coa intención de render homenaxe ao vello mestre, o Ballet Folclórico Galego chega esta tarde aquí co seu corpo de baile de máis de 30 persoas entre bailaríns, bailarinas e instrumentistas. As músicas tradicionais, o vestiario tamén tradicional, baseado e documentado en diferentes bisbarras e épocas. E as coreografías, que na meirande parte do seu repertorio tradicional son obra do seu director, Eduardo Alves, hoxe, nesta actuación especial, poderemos desfrutar dunha selección delas inspiradas e homenaxeando ao propio Rei de Viana. Sen máis, recibamos cun agarimoso aplauso ao Ballet Folclórico Galego.
Pois mudamos de terzo. A Escola de Danza Maite Quiñones creouse en Cangas en 1990, concello que recoñeceu o seu labor outorgándolle o Premio Xoán de Cangas ás Artes Escénicas. Está dirixida pola propia Maite Quiñones. A escola ten como materia principal a danza clásica, pero amplía tamén a súa oferta educativa ao jazz musical e a danza contemporánea. Entre os seus obxectivos están a promoción da cultura, a saúde, a sensibilidade e a disciplina, aptitudes que lle serven ao alumnado para gozar no futuro da danza, tanto como profesionais, pero tamén como espectadoras e espectadores. Ademais dos festivais e galas durante todo o ano, a escola fai colaboracións co Centro Coreográfico Galego, co Ballet Imperial Ruso e co Ballet Clásico Internacional, entre outras entidades. Hoxe en día, a escola está no proceso de desenvolver a súa propia compañía co seu propio alumnado. A actuación desta tarde de seguro que será un pulo importante para elo. Desfrutemos agora da danza clásica e contemporánea, que hoxe se move tamén de algún xeito ao son das raíces tradicionais, nesta homenaxe especial ao mestre do ballet galego. Con todas e todas nós, os 16 bailaríns e bailarinas da Escola de Danza Maite Quiñones. Uns segundiños que estamos poñendo a música e aproveito para contarlles que as actuacións esta tarde se irán sucedendo e intercalando o ballet folclórico galego e as rapazas e rapaces da Escola Maite Quiñones, que xa como ven están preparadísimas.
Hai un paxaro azul no meu corazón que quere fuxir, mais son dura con el e digolle, fica aí, non vou deixar que ninguén te vexa. Hai un paxaro azul no meu corazón que quere fuxir, mais son dura con el e digolle, acouga, queresme foder, queres estragar os meus traballos, queres afundir as miñas escoitas na Galiza. Hai un paxaro azul no meu corazón que quere fuxir, mais son moi fina, só o deixo sair na noite, de cando en vez, na mentres todas durmen, e digolle, sei que estás aí, non estexes triste. Meto dentro outra vez, mais agora canta unha amiga, vale a todo non o deixei morrer, e dormimos xuntas así, con o seu pacto secreto, e é tan fermoso que faría calquera chorar, mais eu non choro, choras ti. Quen fora son do violín, pasa la vida soñando un soño que non ten fin, un soño que non ten fin, un soño que non ten fin, pasa la vida soñando naquela casa de pin. Quen fora aquel paxaro, quen fora son do violín, pasa la vida soñando un soño que non ten fin, un soño que non ten fin, un soño que non ten fin, pasa la vida soñando naquela casa de pin.
encerrado no meu destino. Vaguas desfilan polo meu sino. Nunca teño palabras para describilo. Sinto a humidade sobre os teus beizos. Están extrañando o sabor dos beijos que me deixaches probar e agora non deixo. Que ninguns outros me rouben a esencia. Non podo superar a túa ausencia. Son os meus soños, logro recordar un pouco da túa presencia. Estou toleando, non pasan as horas. Volto contigo, non quero irme fora. Quero sentir como todo mellora. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que xa chega xa seu fin. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que xa chega xa seu fin. Sinto por dentro, cando me concentro, ela pode darme alento. Ten esa raiva dos mares, repenche coa forza do vento. Séculos escuros prolonjan ao longo do tempo. Franxa estrela, se estou lonxe dela xuro que repento. Lento, sempre facendo as feiras. Tento de ser con maña de costureira. Fortes redes para percorrer la anteira. Limpala de eucaliptos e plantar carballeiras. Que a mire, que suspire, que cale cando alguén afire. Quixeron alocharme vela máis luito para non me ire. Para que non mire, dándome as costas. Non vou apostar e se podo perder a posta. Nada falla, dame falla para seguir na batalla. Saio da calma da miña alma, xa noto como se laia. Alteran teu ser, emporcan túas praias. Eu digo largo, fillos bastardos de Gaia. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros da nosa lingua, pensando que xa chega xa seu fin. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací. Orballos son choros
Cuando veas las montañas y el sinfín en el verde de los árboles que van dibujando los paisajes de tu andar. Llévame en tus pasos y en tus manos sin temor, como el río lleva un canto, una oración, dibujando los paisajes de tu andar. Y así pasarán tantas cosas, tanto amar. Y así viajarán los mensajes en el mar. En el mar. Pienso en ti, en las nubes y tormenta por ahí, en los cielos que se encienden al cantar, van nombrando los paisajes de tu andar. Y así pasarán tantas cosas, tanto más. Y así viajarán los mensajes en el mar. Todo lo que te di ya no vale nada. Que digan ni me besas o me va a sufrir, no sirve para nada. Básicamente dime cómo voy a vivir cuando ti no vengas por aquí. Hola, ondas, no vas a quedar. Non vas querer quedar, ondas, non vas quedar, ondas, non vas querer. Aparbado, cansas en tempo, non digas que foi amor. Corazón, deixeo a dor, deixo unha bomba no peito agora. Non teño forzas, non quero bromas, só penso en horas contigo soas. Ando na bola, a peña soda, conversas que non me importan. Pásame que cada vez que falan de ti, miro por baixo do nariz. Nese breve lapso caio dentro de min, aterrizo a altura do río. Clávome de uñas e disposto a subir, mas quedo-me estancado a partir dos pulmóns embarronados por todos esos cigarros que en certo modo saben a ti. Todo que te di xa non vale nada. Que ti que ni me besas ou me vas a sufrir, non sirve para nada. Básicamente dime como vou vivir cando ti non veñas por aquí. Si que ti xa non buscas nada, que non atopas nada a ver para min. Mas cada vez que penso na tollada, pónseme a tremer o teu nariz. Nunca atopei unha forma de mirarte, colle
me pudiese sentir de toda amante. Nunca atopé esa forma de falarte, cálida se me da así como colocarte. Sé que no me falla con marearte, nunca hemos llegado a querernos como antes. Sí, así que tengo que decirte todo que te di, ya no vale nada. Que a ti que ni me besas o me va a sufrir, no sirve para nada. Así que vente, dime cómo voy a vivir. Cálmate y no vengas por aquí.
bello e máis unha bella, ai fixeron unha trasnada. Un bello e máis unha bella, ai fixeron unha trasnada. E aló pola medianoite, el quedouse llena esta cara. E aló pola medianoite, el quedouse llena esta cara. Os vellos non sirven para certos traballos, o diaño disponlle meterse empregados, millor lle sería. Un pote de papas quenta la barriga, hai na feira de Monterroso. Miña sogra o peneirare, hai todo o corpo carambea. Miña sogra o peneirare, hai todo o corpo carambea. Andache en busca de home, aí está caendo de bella. Andache en busca de home, aí está caendo de bella. Os vellos non sirven para certos traballos, o diaño disponlle meterse empregados. Meterse empregados millor lle sería. Un pote de papas quenta la barriga, hai na feira de Monterroso. Vamos alá. Un bello e máis unha bella, ai tentaron de se casare. Un bello e máis unha bella, ai tentaron de se casare. O bello por estar quente, ai a bella por se quentare. O bello por estar quente, ai a bella por se quentare. Os vellos non sirven para certos traballos, o diaño disponlle meterse empregados. Meterse empregados millor lle sería. Un pote de papas
Un aplauso, por favor, para o barrendeiro, que nunca, bueno, non sabemos aquí en Vigo acontece de todo, pero canta elegancia para barrer a praza. Non nos dirán que non. Aproveitamos xa para anunciarlles as últimas quendas de baile. Agora, a continuación, sairá a Escola de Danza Maite Quiñones, que vai a interpretar unha danza contemporánea, Teoremas das Urxencias, e rematará, de novo, o ballet folclórico galego con Muiñeira do Areal e Xota de Picato. Así que, sen máis, cando vexamos que está totalmente limpo ese escenario, dar a entrada á Escola de Danza Maite Quiñones. Grazas e que sigan disfrutando.
Aplauso enorme para o Ballet Folclórico Galego, para a Escola de Danza Maite Quiñones. Un espectáculo fermoso. E agora, despois deste saúdo por parte de todos os artistas, Maite Quiñones, fundadora e directora da Escola de Danza Maite Quiñones, fará lectura dun manifesto especial polo Día Internacional da Danza. Hoxe estamos a celebrar o Día Internacional da Danza, neste acto que organiza a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vigo. E facémolo homenaxeando ao gran José Manuel Rei de Viana, no centenario do seu nacemento. Bailarín e coreógrafo, un home adiantado ao seu tempo que, no ano 1949, coa inestimable e imprescindible axuda da súa dona Victoria Canedo, fundaría o Ballet Galego Rei de Viana, o cal actuaría por primeira vez no ano 1955, obtendo dende entón unha exitosa resposta do público que o levaría durante 50 anos a percorrer os máis importantes teatros e escenarios de medio mundo. Soubo plasmar as súas creacións, as costumes, labores, oficios e tradicións de Galicia, o día a día das nosas xentes. Todo elo exposto cun gusto exquisito en todas as súas creacións, colmada sempre dunha refinada e depurada estética. Somos moitos e moitas os que bebemos da súa savia e estaremoslle eternamente agradecidos e por elo rendémoslle esta humilde e merecida homenaxe. Sentirémonos sempre orgullosos deste galego universal que soubo inculcarnos o amor á nosa cultura, as nosas tradicións e, sobre todo, amor á nosa terra. Dende o Ballet Folclórico Galego e a Escola de Danza Maite Quiñones, queremos dar as grazas á presidenta Carmela Silva por confiar na nosa cultura e por ser sustento. Grazas tamén ao equipo de Cultura da Deputación por ser fundamental nesta celebración dende a complexidade e o bo facer. E, por suposto, ao Concello de Vigo por acollernos no centro neurálxico da cidade, nesta Porta do Sol, para celebrar a danza. Rei de Viana é sinónimo dunha perfecta simbiose entre tradición e vanguarda, técnica e liberdade, fondo e figura, plasticidade e excelencia. E sigue sendo hoxe en día. Un adiantado ao seu tempo, moitas veces incomprendido, que soñou cunha compañía de danza moi innovadora que podía levar a cultura galega polo mundo. E así foi. Grazas, por tanto. Despedímonos xa, agradecendo o traballo ao Ballet Folclórico Galego e ao seu director Eduardo Alves, a Escola de Danza Maite Quiñones, tamén ao equipo de produción que retransmitiu este evento por streaming, e a todas e a todos vostedes que se achegaron esta tarde á Porta do Sol para participar nesta cita especial coa danza e o baile galego. Estamos seguros e seguras de que Rei de Viana, que como el mesmo recoñeceu ser considerado un iluso soñador, estaría orgulloso do acontecido aquí hoxe, de ver o seu legado seguir vivo máis de 50 anos despois, grazas a estes fantásticos e fantásticas bailarinas, e de que todo isto, todo o seu soño, ocorrese aquí, no medio da rúa, nesta praza concebida para acoller a xente e a cultura. Moitas grazas e a seguir bailando. Que mañá teñan un feliz Día Internacional da Danza.